Nova xornada de derbis na segunda futgal. Taragoña e Atlético Leiros manteñen o pulso polo segundo posto despois de que os dous equipos superaran aos seus rivais, o Lesende e o Aguiño. A segunda futgal encara o seu final con moito por decidirse. A falta de 5 xornadas para rematar a Liga hai moito no aire. Está aberta unha loita interesante polo segundo lugar do Grupo 1 Santiago e hai 4 equipos na pugna por evitar o descenso. Na parte alta da táboa, Taragoña e Atlético Leiros non fallaron e manteñen viva a pugna por ocupar o posto que dá acceso a disputar a fase de ascenso a primeira. Polo momento, os rianxeiros mantéñense no segundo lugar ao encadear 9 triunfos seguidos. Esta fin de semana visitaron Cabanetán para medirse ao Lesende, campo no que se viu un gran derbi. Os visitantes atopáronse co Muro Lousamián ata que puderon atopar o Oco no 36, minuto no que Joaquín Piñeiro abriu o marcador. O Taragoña mantivo a súa vantaxe ante as acometidas rivais e pechou o seu triunfo no 96 co gol de Alberto Collazo. 0-2 final, vitoria dos rianxeiros que seguen un punto por riba do Leiros e teñen o primeiro posto tamén a un punto logo da derrota do Luaña, mentres que o Lesende é quinto. O Atlético Leiros resarciuse da derrota no encontro da primeira volta ante o Xuventud Aguiño e mantense na loita. Os locais abriron o marcador no 23 grazas ao tanto de Brais Calvelo e xusto antes do descanso Iago Lijo colocou o 2-0. O Aguiño saiu reforzado dos vestiarios e Manuel Formoso acurtou diferenzas no 55, pero prácticamente na seguinte xogada Cio anotou o que sería o definitivo 3-1. O Leiros mantense terceiro cun punto de vantaxe co cuarto, o Agrón, un por debaixo do Taragoña e a 2 do primeiro posto. E o Xuventud mantense do 10º ao ter 10 puntos de marxe co descenso. O Porto do Son segue en liña descendente e ven de sumar o seu terceiro triunfo seguido no derbi ante o Sporting Lampón. Os sonenses adiantáronse co gol de Ángel Piñeiro no 18, pero Jesús Guerra respondeu co empate apenas un minuto despois. Na segunda parte definiríase o derbi para o Porto do Son, primeiro co tanto en propia de Sergio Hermo, que subiu o marcador no 56, e logo coa diana de José Manuel Martínez no 73 para facer o 1-3. Nos minutos finais, os boirenses, mediante Adrián Conesa, achegáronse co 2-3. Triunfo dos sonenses, que son oitavos, e o Lampón é 13º con 10 puntos de marxe co descenso. O Artes pechou a xornada 10º tras caer co Cruído no Iabé. O encontro arrancou ben para os artistas que se puxeron por diante no 35 grazas ao tanto de Daniel Sobrido, 0-1 co que se chegou ao descanso, pero na segunda metade o filial noiés remontou con goles no 50, 52 e no 93. Triunfo que deixa o Cruído 14º con 6 puntos de marxe co descenso. E o Xuño segue a ser o pechacancelas a pesar de empatar a uns co Melladoiro. Os onenses afastanse da permanencia en 9 puntos.